decía Luz cando era pequeniña, agardemos que algún día todas as micropoesías sean pilariñas, quedou iso dos Carballos e xa o apliquei directamente. Luz, Fátima, Jaqui, que vexo por ali, Pastora, eu mesmo, Alfonso, Regina, Man, xente que falta, como era Xulio Xiz, ou Armando Requeixo, hai exactamente 2 anos e 40 días que estábamos aquí no 25 cando damos da morte de Díaz Castro. O que foi digamos que un evento puntual, unha homenaxe por 25 cando damos da súa morte, ao final vedes que foi agromando, xermolando, hai que decirlo tamén, e ao final, o que eran 6 poetas, acabamos tendo 14. O que foi ese acto puntual, pois acabou sendo moitos actos, iniciativas, xuntanzas, e hoxe culminado nesto, e outros moitos actos e actividades que levamos feito ao largo destes 2 anos. 2 anos que esperemos que sean moitos máis, e como que parece, así vai a ser, porque a cousa non se quedase aí constreñida nun pequeniño grupo, cada día se van sumando máis. É increíble como nun concello pequeniño, como é Guitiriz, en unha parroquia pequena como é Os Vilares, e mesmo as que rodean, Labrada, pois, digo Labrada porque está aquí Luz, porque está Branca, a última incorporación a nova poesía guitirica, pois como aparecen poetas pouco menos que se fora centeo, empezan a salir por un sitio tan pequenino. Eso é bo, eso quer decir que detrás hai algo, hai alguna preocupación, hai intensidade, e que realmente non é só aquí, eu creo que hai moitos sitios, o que hai que encender a mecha para que eso agrome e salga, e a xente non se corte. E un pouco nesa liña de que a xente non se corte, e de non facer grandes cousas que para eso están as institucións, que máis moi perfecto, por exemplo, o Premio Díaz Castro de Poesía, pero non todo o mundo ten o tempo, a capacidade, nin as posibilidades de presentar 500 versos para un concurso, pois para esas outras cousas máis pequeninas, pero quizás máis abertas á participación de todo o mundo, pois é un pouco por onde tiramos nós ese fío, que non pretende dividir, non pretende competir, nin pretende facer nada, é simplemente sumar. Nós o que pretendemos é sempre sumar o que xa hai, xuntar como xuntamos aí coa Asociación Andeo, xuntarnos con Sandra tamén, coa súa o seu grande traballo musical, toda a súa capacidade de tamén sumar, ou xuntarnos con Martiño en Vilaura e con outra moita xente, algunhas directamente, físicamente, como estamos hoxe aquí, e outras a través das redes, que tamén teñen cousas moi malas, pero tamén teñen cousas moi boas. Conocimos moita xente a través das redes que depois se sumaron físicamente a moitas das nosas iniciativas. E, por tanto, o que tratamos sempre é iso, de sumar e de... Para nós foi unha satisfacción, unha sorpresa, cando o que foi unha pequeniña idea, que posiblemente tiña unha vocación moi local, que era crear isto das vilariñas, algo moi localizado, quizás máis ben para a zona, pois empezaron a chegar, plantexamos isto nas redes e demos facilidades, pois vilariñas, xa digo, de toda a xeografía de Galicia, incluso de fora. A nós sorprendemos un poquinho o éxito desto, de participación. O cal tamén sacamos unha lectura de todo iso. Hai realmente potencial, a xente quer expresarse, a xente ten cousas dentro e quere manifestalas, e quere que haxa pontes e que haxa posibilidades de facer todo isto, e nós, na medida das nosas posibilidades, que son moi pequeninas, máis voluntarismo que recursos, pero que, con moito cariño, intentamos tender esas pontes para que todo o mundo poda participar.